Hoxe vos vamos a contar este conto titulado Unha árbore. Primeiro hai que cumprir tres normas. A primeira, ter os ollos e as orellas ben abertas. Tedes as orellas e os ollos ben abertos? Si! Sí! A segunda, ter o cu ben pegado ao chan. Tedes o cu ben pegado ao chan? Si! E a terceira, ter a boca ben pechada. Tedes a boca pechada? Si. Eu vos escoito. Si! Vos sigo escoitando. Si! Bueno, pois aínda así vamos comezar, pero coa boca pechada, eh? Unha árbore. Alina decidiu plantar unha árbore. Da árbore naceu unha pola. Unha parella de paxaros que voaban preto dela pensou que sería unha boa idea construír un niño nesa pola. Agora había alí unha pola, dous paxaros e tres ovos. Outra pola agromou da árbore e unha familia de coellos que pasaban por alí pensou que aquel era un bo lugar para instalar o seu fogar. Agora había alí dúas polas, dous paxaros, tres ovos e catro coellos. Cinco froitas medraron na árbore. Seis abellas que buscaban un lugar para facer a súa colmea atoparon a pola perfecta. Agora había alí dúas polas, dous paxaros, tres ovos, catro coellos, cinco froitas e seis abellas. Sete formigas viron as froitas da árbore e pensaron: "Deliciosas". E na árbore medraron oito froitas máis. Agora había alí dúas polas, dous paxaros, tres ovos, catro coellos, 13 froitas, seis abellas e sete formigas. As formigas comeron unha froita e deixaron caer no chan as oito pebidas que había no seu interior. As abellas seguían multiplicándose. Ademais, tres pitiños naceron no niño. Agora había alí dúas polas, dous paxaros. Agora xa non había tres ovos, había tres pitiños que naceron deles. Catro coellos, 12 froitas, unha morea de abellas, sete formigas e oito carabuñas de froita. Aquela noite, as carabuñas de froita transformáronse en oito arboriñas e nove sementes de león foron arrastradas polo vento. Bateron contra a árbore e caeron ao chan. Namentres, naceron 10 coelliños máis e novas froitas medraron na árbore. Agora había alí... Xa abonda, xa non podo contar máis. Hai demasiadas abellas, formigas, paxaros, flores. De agora en adiante terás que contar ti. E contou. E contou máis. seguiu contando. E todo isto aconteceu porque a Nina decidiu plantar unha árbore. E ti, anímaste a plantar unha? Si. E colorín colorete, pola chimenea escapou un foguete.